¿Cómo estás, querida? ¿Cómo estás, Rocío? Muy buena tarde a todos. ¿Cómo estamos? Menudo reto tenemos esta tarde, Rocío. Menudo una reto. Una tarde emocionante. 6 concursantes que podrían ser perfectamente os gañadores, Xose. Algunos de ellos escogidos por a nosa Pili neses castings que fixeste sí, na rúa. Aire libre. Nesta última tempada. Toda emoción está sobre a mesa. Un reto que tenemos por delante como reto, compañero, que te veches. Esta semana, Pili, que fixeche. Acabades conmigo, Rocío, acabades conmigo. Mira, pai, ay, Dios. Gustaríame dicir que foi idea de Pili, pero a verdade que non. Foi un no. reto que lle pusemos sí. aquí o equipo de Xuntos. ¿Queredes saber cómo lle foi a nosa Pili no primeiro día bueno, de deporte? Bueno, por favor, casi morro no intento. Creo que ides a ter que agardar, mirade, mirade. Pili Pampín toma xa volta a rutina moi en serio. Será capaz de aguantar unha sesión de adestramento? O reto máis duro de Pili. Hoxe, en Xuntos. O verán é época de praia e de amores pasionais. Hoxe poñemos a prova a Pili Pampín e a Manel Mosquera. Atrapámolos xuntos se podemos, Sex Edition, cuarta edición. ¿Sabes que esta canción, Pili, foi coa que empezamos o primeiro programa de Xuntos? Sí. Esta foi, querida amiga. Pues xa van uns cuantos, que maravillosos. O tempo pasa moi rápido cando estamos ben, cando estamos felices. E a verdade é que, Pili, eu temos a mellor tripulación posible. Un aplauso para Puricores. Hola, boa tarde. Manel Mosquera, Rocío Padín, Javi Sánchez. Moi boa tarde. Que tal estades, queridos? Como empezaste setembro? Ben. Ben. Felices en Xuntos, como cada bueno, domingo. Bueno, eu a Manel, que sí, estaba mirando, non no sabía se preguntarlle ou non. Contanos, bueno, Manel. Un accidente pequeno e non supe onde metía o dedo, saquei un cacho. E dixen, bueno... Pero xa lle ensina, ensina. Mi casa, mi pero teléfono. Bueno, que xa tiña outro igual. Se me estaba desviando a columna, porque me pesaba máis esta má que esta. Entón, para equilibrar a columna, dixen, vou lle quitar un cacho a esta. Entón, xa ando un pouco máis equilibrado. Bueno, pero aquí temos a Manel, un cachiño de dedo, sí, pero aquí en Xuntos, e que logo se enfrentará Pili nesa cuarta edición do noso Atrapamos los Sex Edition, que pode sair calquera cousa dai. Bueno, comezou setembro, comezou pois o traballo, a rutina, o colexio, agardad un momento porque que estánme pedindo, como sempre aquí, Joselito e Renato, pues estánme pedindo a palabra, que non sei que lles pasa. Ademais, que faz con ese mandilón, Joselito? Oh, Rumina, que tal? Oh, mira, tío. Mira que lle puxen, Sabe iso, pero que fai o rapaz Mas con empezou, eso? Empezou a semana pasada a escola. Ah. E que ve, está con ela e a volta, se bueno, repetiu unhas cuantas veces, pero estes 40 anos non lle escrito nada, Diga qual é o teu propósito este ano? O meu propósito este ano é dar-lhe bico a Pili. Não! Não! Isso era de antes, do anterior, isso já sabemos que não é... Ou sim, não, Pilar? É... Não, não sei. Nunca Acho que poderia passar algo, não é? Ah, podia, mas anda, Pili. Não. Conta aí o poema que fizeste na escola. Fiz um poema. Fiz um poema com rima sonante e consonante. Mira. Que espelhido, rapaz. Hola, Pili Pampín. Se tuviéramos um filho, chamaríamos-lo Martín. Muy bien, Espera. Rima y todo. Como no lo tenemos, tomo por lo cu y voy para casa caminando. ¡Es maravilloso! Bueno, muy bien. Progresa adecuadamente, Joselito. Sí, muchas gracias. Es que fan. A vida é para estes momentos, papá. No, a vida son momentos. Dame nota. Dame nota onde ti. Ei, perdón, Que tendes aí? Rumina. Rumina. Desde que te vi, supe que tú eres para mí. Rumina. Eres el motivo porque me levanto por las mañanas y me echo gomina. Ya está, ¿no? ¿Quieres casarte conmigo? ¿Cómo? Eso no rima. Pero bueno, pero así, xa, de súpeto. Non, o ten claro, fillo, vamos para ali. Un poquinho de seducción, un poquinho de... Eu non vou estar con nadie que non me quere. Hai que currarse o esposo, un poquinho, non? Claro.
Aquí da todo. Claro, claro, ¿no? Un poquillo de cortesio, ¿no? Un poquillo de cosa, sí, ¿no, sí, Javi? Sí, sí. A ver, Sache Rondou, o que pasa que a rima no lleves un buen futuro esa rima. Saiu por aí que saibamos, porque o que comprobamos a semana pasada era que, por lo menos, a xente onde iba Leonor a comer ou a tomar algo era bastante discreta. Sí, totalmente. Non? Sí, así sí, que... Sí, sí. Igual... Bueno, ten que ser, porque a mí yo non lle volve. Si contas todo o que fai, cando vai ali, a mí yo non lle volve ao sitio. Bueno, efectivamente. Entón, pues, son moi inteligentes, sí, señor. Bueno, ele é unha rapaza nova. O sea, que o normal é iso, non? Que sociabilice, que o pase ben. E ao fin ao cabo, que ver así. Ao fin ao cabo, non é que se importa que come. Será como todo o mundo. A ver, claro, ademais, outra cousa que está moi ben é que dicíase que esta semana os veciños que xa empezaban a acostumarse a vela, seguro que a princesa Leonor xa está acostumbrada, igual acudiu a alguna sesión vermú, non nos enteramos, ay, por exemplo. Pode ser. Da música, da verbena. Imos a disfrutar, apetecemos un poquinho de música esta claro, tarde. Claro, xa domingo, Rocío. Sí, porque... que se note. Falando de ver, de vista, como andamos por aquí, porque aquí somos todos de gafas nesta sí, mesa. Sí, sí. Aunque sí, sí. Que no le vemos, igual sí, le vamos sí. Lentillas, ¿eh? Somos team gafas nesta mesa. Que, por certo, falando, teño que revisala, ¿eh? Porque xa sí. Empeza a ver un pouco regolín por as lentillas. Non, non, é que boa, é boa época. Non nos dicimos, nos, dinos expertos, que setembro, agora que regresamos todos á rutina, pois pues sí. Hai que facer unha revisión e ver como van as dioptrías. Eu, de feito, fai un ano que cambié as gafas. Volvindo verán e non vía nada de repente. De verdad, ¿eh? Tamén. Tamén, é verdade, sí, eu tamén fai pero un ano. Que aparte a revisión da vista non é só unha cuestión de dioptrías e mirar, tamén hai unha cuestión de saúde, porque ao final hai a cuestión da tensión do ollo, quero dicir, hai que andar con ollo, porque sí, hai que andar con revisións cada dous anos, sempre. Non, hai que facelo, porque ademais, como di Javi, se poden diagnosticar enfermedades, bueno, tensión ocular... A verdad, empecé a iso as gafas cando vi que non vía nada. E o único que reviso nas gafas é que se me aguanten aquí para que non se me veña a perrera para diante, e poño para diante para poder ver algo, claro. É cousa práctica. Agardad un momento, porque, Renato, unha cousa, ti que estás, bueno, amosándote como un pai entregado... Claro que está cortando as uñas no programa. É que non acordei na casa, homi, estaba mirando... Non, que asco. Por que, dime, Renato? Dime. Non, eu ia te preguntar se lle revisaxe esa vista aí ao teu fillo, sí, a Joselito. Sí, que lle revisei, pero é que non mira nada. É que ten o máximo de dioptrías, pois xa o ten máis. É unha cousa, mire, non mira nada. É isto pois un problema aquí, claro. Pois fai un ratiño... Quanto é o máximo? Pois ese. Pois máis. Eu tenho muito mais do máximo, mira. Pero, é que Joselito, não vês? É? Não vês, Joselito? Eu sim, sim, mira, sim, mira. Eu vejo aqui, que vejo perfeitamente, eu vejo aqui. Eu creio que vejo perfeitamente. Aqui. Porque, olha. Olá, Pili, que tal? Pili, pero, Pili, galo, cando canta o dia. Que vês? Tem que aplicar um pouco. Pero, Joselito, que essas gafas são novas, não? Essas gafas são novas. São novas, as gafas, sim, são novas, sim. Comprou já seu pai? Claro, Renato. Não me atadilho. Non é un tadillo. Pero se non mira nada, xa te dixen. Pero, Renato, igual é que as gafas non son as idóneas, non? Ten que graduarlas. Pero se son as mismísimas de Harry Potter, son as máis caras que había na tenda. Ele é mago agora mesmo. É mago. É mago, é magia. Oi, unha cousinha, María del Pilar Villar Rivas. Dime. Mira, tú querías casarte comigo hoxe aquí, en directo? Pregunta ya aquela. Pero, José, ¿tú no querías casar con Pili? Sí, Pili. Pili está aquí. Es que no, Pili. Pero no ves que no mira nada, anda, Pili. Vamos para ahí. Renato, creo que debes visitar o... oftalmólogo. Sí, recientemente. Romina, ¿pensaste tú de casar conmigo? Renato, es que tienes que hacer algo más que pedir casar, no sé, un poco de... Invita algo, no sei, no, fai algo. Eu non teño un... O que me queres quitar o dinheiro, todo o que ten. Vamos para ali. Renato sí que ve, sí. Renato ve demais. Totalmente. Bueno, por certo, falando de volta á rutina, bueno, pues, un fito de cada ano por estas datas, a Vendima, non? Tamén, a Vendima, xa está aí. Está bueno, todo o mundo... sitio xa vendimaron, sí. Algúnas toas. E agora? Sí, sitio, sí. Claro, que te vas ir a Vendimia? Eh? Te vas ir a Vendimia? Eu iba, porque antes... Iba, porque antes tiñamos unha Vendima... Bueno, non era moi grande, pero bueno. A moito me gustaba ir a axudar a apañar as viñas aí a vos. A mí...
Estábame. Ahora ya no te yo un poco, ¿qué quieres? Sí, pero que es verdad que algo como muy familiar, ¿no? Muy de, sí, de hacernos bobo, de ayudarnos a entre ver, todos. Se... Me rindo, Pili, porque digo una cosa. Renato es no le va a ofillo a mirarse a vista, pero bailar no para. Porque yo tengo que llevar a Luna, a ver si a discoteca. Ahora que vengo invierno, que yo leve a Luna, que Lima no será que encontre el amor de su vida. Le van una marcha toda tarde con una maravilla. Bueno, pues Sabirón, estamos aquí con Marianne. Bienvenida, buenas tardes. Tarde. Aquí en Xuntos. Claro, falando de avenidas, se preguntaban por ahí, porque claro, seguro que a pregunta de moita xente, por ejemplo, esto de que hay que esperar a lúa, una lúa determinada para comenzar a vendima, por ejemplo, pues, o no sí. sé si hay algún tipo de feitizo que se pueda hacer bueno, para tener una boa colleita, como preguntaban por ahí en meaño. Entramos en una lúa chea, o día 18, muy boa. Ah, no queda nada. Que a lúa da cosecha. ¡Anda! Ah, mira. A lúa da cosecha, da colleita, pero tamén de dar gracias á terra por todos os frutos que nos acaban de dar. Ajá. Manzás, uvas, de todo. Sí, sí, época de colleita, decía Javi antes ahí na mesa, ¿no? Que época estamos... de colleita, pero de todos los frutos. Pero tamén podemos hacer un ritual de abundancia. Ajá. De abundancia para que dar las gracias por todo lo que hemos recibido. ¿En qué consiste ese ritual, María? Pues mira, ese ritual consiste... Tenemos una vela amarilla, una verde, una dorada, 7 monedas doradas, que las ponemos todas en un plato, y 7 uvas, 7 uvas o manzanas, o lo que quieran recoger, claro. Como estamos en la vendimia, pues son uvas. Y entonces las ponemos y regamos las velas con un poquillo de vino. ¡Anda! De vino. De vino. O vino, porque o vino, así agradecemos a Madre Tierra todo lo que nos ha dado. Ajá. Y entonces regamos un poquillo con el vino las velas. Vela, lembrada en la casa, amarela, dourada e verde. E verde. 7 uvas. 7 uvas. E 7 monedas, ¿no? E 7 monedas. Perfecto. Doradas. Y damos gracias y pedimos que la abundancia llegue a nuestros hogares. Este ritual, María, entiendo que tenemos que hacerlo en la casa. ¿E antes de hacer esa colleita, durante, hay algún momento preciso para hacerlo? Momento de hacer la colleita. Ajá. O viño es de la temporada anterior. Y es una forma de agradecer. Esto ya ven de muchas culturas. Los celtas hacían un altar con todos los frutos y velas. Cuidado, María, no te quemes. Y le daban gracias. No, no nos quemamos. Claro, que por ahí o viño, pues... No, no, mira, o viño prende. O viño prende. Y le damos las gracias al universo por todo lo que nos da y por todo lo que hemos recibido para poder alimentarnos durante el invierno. Perfecto. Bueno, pois anotamos, se anotan seguro que moitos que nos están vendo, e que igual pois este luz, non, Pili? Pois no, moi importante, por porque hai moita xente que vive desto, da vendima, non? Bueno, pois xa nos deu aquí, Marianne, un ritual. E outra dúbida agora que estamos falando hoxe da volta rutina, non? Pois, por exemplo, para moita xente, setembro é sinónimo de que comezan os desplazamentos, non? Pois xente que ten que desplazarse para traballar ou xente que traballa na estrada, taxistas, camioneiros... Pois, sí. Pero que o seu vehículo é o seu lugar de traballo. Para todas as persoas, Marianne, hai algún consello, algún pues ritual? Mira, temos un ritual de abundancia para que teñan máis traballo, os camioneros, os taxistas, ou simplemente ti que ves a traballar, que ves no teu auto, e sin problemas. Entón, collemos unha bolsa vermella. Unha bolsa vermella. Claro, porque tamén é importante, non, Pili, proteger ese vehículo. Sí, totalmente, ¿no? Totalmente. 7 follas de laurel. Ajá, e as metemos na bolsa. As metemos na bolsiña. Secas, que temos todos na casa. Sí, laurel temos todos, verdad, Pili, na casa. Isto é moi importante tamén para nós, os que nos dedicamos ás orquestras, a todo que viaxamos moito, que non paramos, estamos no camiño sempre, sí, sí, isto tamén. Que dixetes que meteras? Laurel, 7 follas, ruda, un poquitiño de canela, espolvoreamos aí, espolvoreamos, ruda,
y azúcar moreno. Azúcar moreno. ¿Por qué el azúcar? A ver, agarro. A ver, ahí está. No importa que caiga todo por fuera. Ay, que venche la canela. Monedas pueden ser 3, 4 o 5. Ah, metemos... La cerramos. Sí. Y esto lo colgamos o lo guardamos en la guantera de coche, de camión, autobús. Vale. Las monedas son igual un número. Un número, tanto da que sean impar, 3 o 7. Vale, perfecto. Importante. Importante. Y esto se guarda en la guantera de coche. Guantera de coche, de camión, de autobús, de coche particular. Sí, sí, sí. Ah, pues sí, eso uno facer. Porque como desmentiste, Pili, también nos movemos mucho. Es una guantera, tengo cabeza de años. Ah, pues mira, amén. Pues algo más también para pues que te dé más dinero, más trabajo, vale, y más cosas. Bueno, entonces, sabes es que... Es protección a rudadas envidias. Claro, sí, sí. Porque hay que proteger las envidias. Es. Otro día que nos falabas también diso de cómo alonsaras malas energías. Sí, bueno, es. María, ya sabes que cuando vimos, te exprimimos, preguntamos aquí de todo. No te preocupes. Elevo un borrato con Renato Joselito, que se os conoce. A ver, Renato. Que algo quieren. Algo quieren estos dos. A ver, que te quieres. Levades una tarde, rapaces, que me tendes sos y que a ver. Que queremos preguntar... Hola, María. Hola, ¿qué tal, María? Uy, qué... A ver, a mínima. No, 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 no. Aproveitan a mínima pa... Esto aquí, mi compadre. Mira como ahora se localizas a ahora xa me veo, xa me veo. Un ratiño non vía nada, no, no, ahora de repente xa ve todo. Que querías preguntar? Bueno, eso. Que nós, Lino Rosal, non temos, temos vacas, que foi temos porcos, temos ovelha, fambé. E ratos tamén. E temos ratos. E queríamos... E queríamos saber se hai algum conjuro, não para teus meiga, não? Sim. Algum conjuro não para protegê-los, porque não os fodem todos, não, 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 não os roubam, não os roubam, não os roubam. Pois mira, o que bueno, temos... pero que bonito que queirades proteger os vossos animais, eso está moi ben. Não, mas tem que comer algo, não, digo eu. Tanto para... Se não morremos. Vale. Tanto hai que proteger os animais das granxas, claro, como tamén as mascotas. Que anda, temos e hai un ritual para iso? Hai un ritual. Ai, a ver. Entón, temos que facer un círculo. Aquí, no chan? No chan. E con que fago? E un círculo... Pois, pues, a ver, ahora mismo non... Ahora non podemos. Pero non vamos a machar aquí. Pero con que faríamos? Con unha tiza. Con unha tiza. Vale. Sí. Un círculo, nos metemos con nos... Dentro do círculo. Sí. Do círculo. Pero como non vas a meter a todas as vacas... As vacas se foi fodidas, todo, entonces, na tua imaginación... Sí. Sí. Digo que tens que meter o animal que queras proteger. O animal! O gato, non, non, non. Estás a pasar pela cosa fina. Eles metes cada animal. No círculo. No círculo imaginario. Animal. Vale, ese círculo. E pedimos... que nos lo protexan de todos os males, das invexas, de todo. Ajá. Teniendo en cuenta que los animales son los que primeros que van a percibir o mal dos demais. Eso é verdad. Sí. Iso é verdad. Iso é verdad. Iso é verdad. Sim, é verdad, sim. Iso é verdad. Muy ben feito. E os son los primeros que empiezan a morrer ou a pasarles cousas. No, pero eu teño unha cadela e de verdad que é moi inteligente, sabe, cando... Alguien da casa está mal, quer dizer, claro, anímicamente. No, pero anímicamente, pero tamén eles perciben a negatividade. Tamén, tamén. Ti ves que todas as bruxas ponen un gato negro a seu lado. Sí, sí. Porque o gato negro absorbe toda a negatividade que ven de fora. Claro. Claro, sí, sí. Eso sabía bueno, yo. Pero o sea, sí, que es importante proteger a nuestras mascotas. Así que, ¿se podemos negro? Un círculo. Un gato negro. ¿Qué animal tenés, Renato? Nos tenemos una vaca... ¿Cómo fai, fío? Lá tenemos un... ¿Cómo é o...? Un porco. Un porco, sí. Ese porco, sí, sí, justo ese. Ya está. Pero non vamos a gañar patiese, a ver como meto unha vaca aí, non sei. Pues, bueno, pero na imaginación, pero non? Na imaginación, pero vale. Senón tamén faz un círculo máis grande. Vale, vale. Claro, e podemos meter os nosos animais e protexelos. Vale, vale. Bueno, pois, se quedastes tranquilos, Renato, Joselito, sí, que, sin sí, dúbida... Muito mellor. Muito mellor, xa pode afrontar a vida de outra forma, totalmente. Sí, tamén, sí. Vale, perfecto. Bueno, Marian, grazas sempre por aclararnos todas estas dúbidas. É un placer terte en xuntos. Pero non no nos vaiades, quedademos por aquí todos, porque lembras ti, Pili, o domingo pasado, a conversación que tivemos sobre os novos propósitos,
propósitos, sobre os retos que queríamos facer para o novo ano. E falamos de deportes, ou falaches ti. Mira, mira. Empeza setembro, que como unha folla en branco... Volves ao gimnasio. Eu ánimo a apuntarme. Porque vaya... Pagas a entrada e despois non a desquitas. Xa me digas, nenas, mamá, pa que pagas o gimnasio e non vas? Non te razón. Que ritual podemos facer para pues, que nos dé un pouco de enerxía? Simplemente encender unha vela azul. Pois todos a mercar unha vela azul. No, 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 tiño que comprarla eu a ver si visualizo o gimnasio. A ver si visualizo, porque non... Pili... Pero si adelgazas máis xa non te vemos. No. Bueno, Pili, non sei se compraches esa vela ou non. O que me dixo Marián. Compraches esa vela, non? Si, empecé, pero non volví. Teño que buscar o día, porque non... Pili... Toriadísima. Cumpliu o reto, foi ao gimnasio cunha adestradora personal. Queredes saber como lle foi a Pili na súa primeira xornada de gym? Bueno, pois cinco minutillos e a volta vémolo. Ata agora, chegou o momento que todos na casa estaba desagardando e aquí tamén. Queredes ver como lle foi a Pili no seu primeiro... Tampouco sí, pasa nada, si non se ve. Que queredes que vos diga, Pili? Queremos ver. Queremos saber. Que compañeros teño, por Dios. Galicia quere saber. A ver si Pili Pampín vai ser a nova Jane Fonda, a nova Eva Nazarre, a nova influencer da vida saudable. Imos ver como lle foi a Pili no seu primeiro día de gym. Mirade. Hola, boas tardes. Inés? Sí, é que me recomendaron moito, Inés, que viñera xunta túa que me ibas a axudar a facer deporte. Pois estás no sitio perfecto. Cousa que eu para iso son negada. Bueno, empezamos. Venga, vamos. Imos alá, veña. Hola. E ti quen eres? Eu son Patricia e vouche poñer a andar, eh? Ai, Inés, non me deixes con esta muller que ten cara de dura. Imos, veña. Que te mando, mira, Venga, modiño. O revés, o revés. O revés. Adiante. Aí vamos. Un poquinho máis de ritmo, eh? Isto só é pa quentar, eh? Que dis? Con dúas voltas máis se me chejan. Ai, non, meña. Dela un pouco. Pero aquí bebidas con gas non se poden beber. Ei, isotónica. Non. É por si quedo sin sal. Vamos. Meña, agora toca abdominais. Que non tiro do pescozo da espalda, loco. Ai, veña, mete ben a barriga dentro. Veña. Hola, xa faz o Cristo. Veña, ahora tocan as pesas. Pois venga. Veña, deixan un pouquinho os codos. Ah, é que pesa. Veña, listo. Damas pesas. Ai, menos mal. Pero non acabamos, eh? Vamos a traballar un pouquinho a espalda. Vamos, diño arriba. Contrólame. Bueno, ti sigue, eh? Vouche preparar o seguinte exercicio e veño agora. Estou meu. Candy Crush. Pili, que faz? Pero aquí non se ven a xogar o Candy Crush. Aquí vens a traballar. Vamos a estirar un poquinho, xa para acabar, vale? Bueno, xa me parecía a mí. Veña, aguanta aí, aguanta. Acaban comigo. Que tal? Pois xa acabamos. Inés, gracias por todo. Igualmente. Hasta mañán, non? Sí, habrá que volver, sí, sí. Que ainda non me veu hoxe. Veume ese día. Sí, moita historia, pero eu tiño unhas agujetas ao día seguinte que non podía ver. A mí o que máis me gustaba era a túa roupa, Pili. Home, claro, le veio o jalo aí, non ves aí a Pili do jalo. A ver se me dá... Que hasta o jalo se afogou. No, teño que decir que son cantadoras a rapazas. O que pasa é que eu teño pouca ansia. Teño que buscala ainda máis, sabe? Pili, de verdad. Non penses eso, muller. Eu non te deixo, eh? Bueno, pero muller atreveuse. Mira, sí, a ver, para ser o primeiro día non estaba nada mal. Ahora ben, Pili, ti sabes que o importante do exercicio é a constancia. Ti sigue así e eu creo que en 8 meses xa o tes. Pili, ni caso. É 20 maravillosa para o exercicio aí. Completísimo. Bueno, mellor o da bebida isotónica igual, pero é 20... Bueno, do Candy Crush, pero bueno. Claro. Si, ti imagínate que quedes sin alguna defensa por facer tanta gimnasia, tiñen que levar algo para beber. Pili, pero as maniotas onde as tes? Nos pulgares, non? De estar co móvil. Que va, nunha perna, tío, aquí detrás. Ah, nunha perna. Bueno, non vos metades con Pili, que a muller foi, que iso é importante. Pero non vai volver, me parece. Bueno, non. Sei que o importante non é ir ao gimnasio, sei que o importante non é ir, é... Repetir e facer exercicio, Pili? Creo que é importante. Bueno, tiña razón, o sea, o baile é un exercicio,
Además, é un exercicio pro corpo, pero tamén pro corazón, tamén pa alma, non? Ai, xa é verdade. Hai que bailar. Hai que bailar. Por cantar, rir e bailar, nunca se perdeu ninguén. Isto é así. Bueno, temos unha tarde de retos por diante, porque de seguido comezamos a gran final da cuarta tempada de Xuntos Quero Ser Artista. Pero antes, creo que é momento de ir co reto que vos levamos anunciando dende o inicio do programa. Manel e Pili, estades preparados para enfrontar os vosos coñecementos en materia de sexo? Non nos o atrapámolo? Bueno, preparados, preparados, hace saber. Pero teñen que estar estes dous tamén? Sí, creo que sí, Pili. 5:35 minutos da tarde, venga. Damos comezo a o noso Atrapámolo Xuntos se Podemos, edición número 4. Preguntaba Pili se ían a estar os seus axudantes en materia de amor, Renato e Joselito. Como non, Pili? Hombre, sempre, sempre. Como non, Joselito, co seu manual? Si non ve, como ven co libro, si non ve. Tu vera, sempre a la velita tuya. Que gracia, que ten unha voz, que bonita. Ben, lembro a dinámica, Manel e Pili vanse batir en duelo, van a enfrontar os seus coñecementos en materia de sexo. Resposta acertada, chanzo arriba. Joselito e Renato aquí botándolle unha man a Pili e a Manel, vale? Sempre, sempre Pili, sempre Pili. Joselito ten aí o manual na man de que? De artes... Manual de artes amatorias, polo que poda xurdir. Polo por que poida pasar. Sí, exacto. Bueno, Pili, Manel, preparados? Preparados, venga, va. Manel, que ves mancado, non queremos esguince, eh? No, no, xa, no, no, temos no, o dedo xe... Veña, imos ca primeira pregunta. Imos a la concentración. Que é a trullafilia? Como? Trullafilia. Atracción sexual cara a asesinos ou criminais. Excitación sexual vencellada a instrumentos de xardinería e pas de cavar. Ou atracción pola roupa sucia. Atracción pola roupa sucia, iso teño eu. Pero eu a segunda, eu a segunda non entendo. Vas meter un cortaxéspede por... Non, ferramentas manuales, hombre. Manuales. Pois unhas tixeras. Maquinaria, no. Esta cousa, lembro, trullafilia. Mira que... Trullafilia, atracción por asesinos, por pas de cavar, pola roupa sucia. Manel, ti que opinas? Eu creo que trullafilia suena a tuya, algo de xardinería. Eu me quedo na segunda, xardinería. Opción 2, xardinería. Nos decimos la primeira. A primeira. A primeira que era atracción sexual cara a criminais. Sí. Ou asesinos. Así? Sí, sí. Por trullo, cárcere, non? Ese non é, ese non é. Ese non é, fenómeno. Bueno, pois imos ver quen sube o primeiro chanzo. A resposta correcta é... A segunda, excitación sexual e instrumentos de jardinería. Chanza arriba, Manel. Bueno, y explicar algo al respecto, pero hubo que explicar sobre esta pregunta. ¿Pero qué se puede citar con objetos de jardinería? ¡O majo de rastrillo, Pili! ¡O majo de rastrillo! Hay gente para todo, Pili. Veña, imos ca segunda. Vamos a esta. Concentración. Siempre. ¿Qué o quién es Gu Li Zuan? ¿Qué o quién es Gu Li Zuan? ¿Un establecimiento con productos eróticos? ¿Un restaurante especializado en xenitais? Un prestixioso doutor pioneiro en alongamento de pene. O segundo... O segundo nos... O segundo non é. Non, non, o segundo. O segundo non é que eu xa provei e non se chama así. Non, eu creo que foi... O segundo non é. A donde fomos a largar. O terceiro. Eu creo que o terceiro. O terceiro. Non, o segundo, o segundo, o segundo, que diga Pili vai a misa. O segundo. Vale, vos credes que é un doutor? Sí. Os doutores, sí, sí, sí. E ti crees, Pili, que é un establecemento especializado en... Xenitais. En xenitais. Imos ver. A resposta correcta é... A segunda, Pili, ten razón. Restaurante especializado en xenitais. Quiero un poquito de lo que tú tienes, que ya no te aguanto más. Parece ser que o Gu Li Zuan é un
restaurante de luxo en Pekín, no que podemos pedir penes de múltiples especies de animales. Aquí no hay ninguno. O de foca custa uns 300 euros. Me cae nada más, cuidado. Es una delicatessen, en parece no, ser. Aquí no hay, pero no aquí, aquí llámese pollería. Esto va a ser nos das manos. Tercera pregunta. Hay empate de momento. Veña, imos a la. ¿Qué porcentaje de personas afirma programar os seus encontros sexuais? O 31%, o 17%, ou a mitade da población. Eu dixo 50. Ostras, eu se programara... a mí me gusta de más, aquí te pillo, aquí te mate, vou me quedar con 30. O 50, o 30%, no. 30%, sí. Pili, ¿crees que o 50% da xente programa o día que...? O 30, aquí te pillo, aquí te mate. Programar, é... Programar... 50, 50. Pues se va todo el mundo programado. A respuesta correcta, ¿eh? ¡Oh, 50%! No. Muy bien, Piliña, muy bien. Manel, tomucha delantera. Oye, cada uno te levantar de la cama, no te programes, no te dar vida. A mí no me gusta la programación. Gusta este que programa. Yo soy de aquí te pillo, aquí te sí, efectivamente, de feito, ponenme aquí que el 50,32% de la gente planifica sus encuentros. Fíjate. Qué aburrimiento. Aburrimiento total. La cosa está así. Bueno, Pili gaña de momento. Imos con la pregunta número 4. ¿Qué o coro? Coro con K. Medo irracional a contracción e desaparición dos xenitais, postura sexual ou un xoguete sexual moi popular da cultura asiática. A terceira, xoguete, xoguete. Xoguete. Eu creo que é Hugo, é meu melhor amigo. Sí, sí, não me dixo nada. Veu un coro de repente. Cambiamos para Hugo. Eu creo que o meu não leu nada. Um. Vamos lhe fazer caso ao assessor. Um. Eu creo que é Hugo. É Hugo. Estes asiáticos são todos assim. Vamos lhe dizer um xoguete desses sexuais. Vos dizides que é medo irracional, o coro, a perder os sentais. Pili, eu digo que é xoguete sexual. Xoguete sexual? Donde só lo hai en Asia, hein? Sí, sí, xoguete, xoguete. Está complicada esta, eh? Home... Que o coro? Pois a resposta correcta é... A primeira vez relacionada a desaparición dos cenitais. Efectivamente, parece ser que un síndrome raro de orixe chinés que a persoa te medio irracional a que os xenitais desaparezan ou as mulleres a que o peito mengue tamén. É normal que vai todo menguando co paso dos anos. Sí, sí, sí. Bueno, temos un empate agora mesmo. Sí, no, no, ben, no, a mí non me mengua nada, eso digo yo. Ay, a mí sí. Pero... Eu non máis cancheo. Me reto mengua. Venga, me mengo hasta o dedo. Non es que isto que está a falar. Que Renato se está sendo de moita axuda. Ah, sí, sí. Eso que ven sin chuleta como aquella. Non, non, moi ben. Eso que ven sin chuleta. Están hablando de tonterías. Está descolaborando. Veña, va, imos coa quinta pregunta. Final. A penúltima. ¿Qué se hincha durante o sexo? ¡Oy, oy, oy, oy! Oy. Por favor, oh, horario infantil, horario infantil. ¡Hay una demostración, Manel! As mans, as orellas ou o nariz? Ninguna de esas tres. Exactamente. Es una de esas tres. Es una miña vida. La respuesta es ninguna de esas tres. As mans, no sé. As mans, orellas... Eu dijo nariz. O nariz. O nariz. Manel... Eu, por circulación, como é para os extremos, as más. As más, pero... A resposta correcta é... O nariz, acerta Pili! Bueno, esto afirma un otorrino laringólogo que, de feito, di que é unha alternativa... Chembe, contigo. Di que é unha alternativa eficaz se temos conxestión nasal. Ah, ¡home, claro! Cando fa... Sí, moito bo. A mí non máis que se me enxerga te cheira moito. Ese loco, ese... Bueno, Pili, estás arriba sí, de todo. Sí, vou dar clases agora no tempo libre que me sí. quede un domingo. Bueno, quédanos unha preguntinha. Manel, ainda podes si empatar. Ainda podes empatar. Veña, concentración. Cale o lugar favorito da xente
para ter relacións? Escoita. O lugar público, ah, o campo, a praia ou baños públicos? O que queira, Pili. O campo, o campo. Que bonito o campo. O campo. A praia, para que se fosen a área. No, tío. Sí. Quedan as áreas todas por aí. Onde diste, Manel? O campo, praia ou baños, que non entendí. Vamos cambiarlo polo campo, Pili. No, o campo xa dixen eu. No, o campo non é, acabame de vir outra vez. Baños públicos, baños públicos. Baños públicos. Seguro, seguro que baños públicos. Baños públicos. Renato, seguro? Sí, porque aí xabón e pode ser. Sí, xabón, xa acaba o logo. O xabón resbala. Exactamente. Vale, non fai falta máis detalles. Vale, Pili, eu digo o campo, o campo é maravilloso. O campo. O campo. Como non o facas un trator. Vos na casa que pensades? Ai, por Dios, imaginádevos un campo cheo de trigo. Sí, oh, que se te metas fija. Ay, que morro. Que se te metas fija. A resposta correcta, ¿eh? ¡No campo! ¡Acerta, Pili! ¡Oye, pasa, menino! Pili, que estás chorando de alegría de gañar. Que me pasa desde hoy, que se ha pasado por un... Pili, se quedan chanzos que subir, compañeira. Pili está... No me vas a subir máis. Bueno, Manel... Ponte quieto, no mamá. Joselito, podes axudar a tua amada Pili a baixar. Pili, a gañadora da cuarta edición do Atrapámolo. Un aplauso para Pili. Pero bueno, Manel, moi ben. Renato e Joselito botando unha man. Bueno, pois pues creo que tivemos un broche perfecto para comezar. Pero isto merece un premio, que me axudou moito. Ahora sí. Aí que viva el macho. Lo desarmaste. Amor. Pili. No! Que teño que ir para traballar. Esto é unha maravilla. Eu remataría aquí. Hola, pero... Onde están? Hola. En un espello da habitación, frotaba unha mociña en camisón. En vez de preocuparse de xogar, daba lle somente por soñar. Ese neno nas nubes era eu, pensaba con toda a razón. Que hai dous clases decente nada máis, os artistas e todos os demais. Xuntos, quero ser artista. Xuntos, o protagonista. Farrapos, con tal de ser trapos de estrella solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso. Oh, juntos sé lo más hermoso. Firma talonario, sobre este escenario pisan a diario alfombras de rosa. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Absolutamente capel de galiña, señoras e señores. Vaya entrada triunfal. Como tiñan aí ben caladiño, a verdade que o noso xurado dos Xuntos Quero Ser Artista é que non nos deixen diferentes. Viñeron xa en barco, viñeron en limusina e os se veñen en tractor. Bueno, a verdade é que esta final da cuarta tempada non merece menos. Son as 6:50 da tarde. Como nos gustan estos días en Xuntos, días de emoción, días nos que temos o plató cheo de xente, cheo de familiares. Que pase o xurado de Xuntos Quero Ser Artista. Aquí
estamos, Rob. Yo creo que fue el cariño. Maravillosos, pero vaya entrada, fíjese. Increíble, como siempre. O sea, fina. Madre mía. Había que entrar como Dios manda. Oh, sí, sí. Por la puerta grande, como siempre. Laicos concursantes, pero qué emocionante, qué bonito. Maravilloso. Así también seguimos palpando cómo se encuentran. Exactamente. Guau, de nuevo, otra final. ¿Cómo pasa tiempo? De infarto, otra final de infarto. Otra final de infarto, ¿qué vos parece? Se toma de sasquia. Un aplauso para Osos Jurados. O destino, dos concursantes que está en mans do xurado. Eu vou a pedir aos meus compañeiros porque que nos falta neste plató esas bolas laranxas, verdade, Pili, Tania e Rubén, que son as que van a decidir, como nestes días, nos que queremos que ninguén pense que hai favoritismos, verdade? No, claro que non. Que sea todo transparente. Todo transparente. E, ademais, Tania, a orde na que un concursa, claro. É que non é, o sea, é importante tamén, non? Sí. Claro, porque se sabes de primeira como ai, hai que romper o xeo. Entón é como que eu creo que neste momento ninguén quere sair de primeiro. Claro. Quere quedar de primeiro, pero non sair de primeiro. Pero bueno, a orden dos factores non altera o produto. Tamén, pois, é o produto, a verdade, Rubén, é que de novo nesta tempada tivemos a xente moi, moi boa. Moi boa. Temos os mellores produtos porque que hemos feito? Pois, pouco a pouco, durante cada gala, hemos agora a resultados mellores. Temos na final os mellorciños, verdade, Pili? Ai, temos os mellores que están aí agardando a súa quenda. Aí pretiño dese tractor que os trouxo o programa, eu xa teño aquí estas bolas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, que agochan, xa sabedes, os nomes deses concursantes. Que me vai axudar a sacar as bolas? Vente pa cá, claro que sí, Joselito, xa sabía eu. É que xa sabía eu. Joselito, Renato, como xa tes práctica, fillo, e tes as gafas graduadas, pois xa non haberá problema. Ahora miro moito mellor. Crees que poderás ler ben os nomes dos concursantes? Sí, penso que sí, penso que sí, penso que sí. Somos tres, sí. Estamos nas túas mans, Joselito. Veña, comeza a final. Ben, fillo. Vai, Joselito, a sacar a primeira das bolas. 5:52 da tarde. Quen vai ser o primeiro concursante? Ai, ai, perdón, perdón. Desta final... ¡Anabela! ¡Fuerte aplauso, Anabela! Pasa Anabela, una das benxaminas desta final, una das escollidas por Pili neses castings que fixo a nosa presidenta do xurado pola rúa, una nena que sona dende ben, soña dende ben pequena, con triunfar no mundo do espectáculo, que se coloca xa aquí, no noso pantallón. Moi ben, Joselito. Imos co segundo ou segunda concursante. Que están ahí agardando. Ay, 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 qué nervios. Me encantan estos momentos. ¿Quién es el segundo concursante? Tino Barros. ¡Tino Barros! Tino, 43 años, tatuador, pero lo que quiere o co que disfruta es con facer rir. Obtivo un pase directo cara final que o trouxo directamente a este plató a tal día como a hoxe. Muy bien, Tino, segundo concursante. Dalla y ca terceira boliña, Joselito. Bueno, bueno. Uy. Qué nivel, ¿eh? Eso acabamos de comenzar. A ver... ¡Ariel! ¡Vamos! ¡Ariel! ¡Vamos, Ariel! ¡Vamos, Ariel! Ariel, en un torrente de energía. 7 aniños ten este rapaz que toca batería. Bueno, toca batería, canta, es un artista. Que bueno, es que eso hay que verlo. ¡Qué ricura! Bueno, continuamos. O cuarto, ¿no? Ariel, o terceiro concursante, imos ver Joselito. Como vai? Renato, está Joselito? Oxe, bueno, sembrao, ¿eh? A ver, para mí. ¡Betsy! ¡Betsy! Betsy, ten unha voz fermosísima, cantante lírica cubana, fincada aquí en Galicia, canta como Sanxos. Vai ser seguro outra das firmes candidatas a gañar oxe. Está osurado aquí tomando notas. Quedan 2 boliñas, ¿só? Dúas. E, ademais, qué curioso, porque os 2 concursantes que temos, os 2 de música tradicional. A ver a quen lle toca primeiro. A Erika, a Rincadeira... A Rincadeira! ¡A Rincadeira! Corre, Antón, cara ao plató. Como dice o Pili, o único home entre todas las
las mujeres como Ceiro de este grupo maravilloso, también escogido por Pili en un dos castings. Esa son nos queda, pero íbamos a abrir a bola igualmente para que vean ustedes en la casa que no hay trampa ni cartón. Ese todo está bien. Pero yo también quiero. Nesa boliña. Dietu, dietu. No sé. Dietu. ¡Erika! ¡Erika! Erika, que está viviendo en Redondela por amor, o mismo amor que ten ela a música tradicional, que es dor dos seus pais, e que lle transmite tamén a súa filla. Bueno, qué plantel temos, Joselito, Renato. Muy bien, rapaces. Muchas gracias. Qué bien os fixeron, ¿verdad, Pili? Muy bien. Sí, muy bien. Parabéns. Joselito, que dende ese pico está. Ay, que está, creo que esta noite non dorme. Se quitaron sellas diotrías, xa, Pili. Todas. Esta noite non dorme. Moitas grazas, rapaces. Podedes sentarvos xa. Xa, nosa primeira concursante preparada no escenario, desexando comezar a súa actuación. Un aplauso para Anabela. Hermosa voz, Anabela, noraboa. Bueno, a ver qué opina o xurado desta actuación, a primeira da final. Eu, que tal, como estás? Que estás como ainda recobrando o alento, non? Que che pasa, corazón? Xavier. Que pasou? Que pasou? Emoción, non? Porque o fixeches genial. ¿Estás bien? ¡Ay! Sí. Genial, muy bien. Pobriña, soltó los nervios ahora. Esto da tensión, ¿eh? Esto da tensión, porque o fixeches, vamos, fenomenal. Saberás o que che di ahora xurado, porque mira, Pili, estás emocionada véndote. Eu teño que preguntarche, ¿caixiña collemos o...? No. Non collemos caixa. Bueno, pois xa está. Lembro que, como sempre no concurso, os concursantes ao rematar a actuación teñen opción, se queren, de coller unha caixiña que pode variar a puntuación. Logo no veredicto, pero Anabela, Pili, prefire non coller caixa. Ai, está así de emocionada, Pili. Anabela, tes 15 aniños. Eres unha valiente que podes estar moi orgullosa porque estás aquí na final por algo. Pola túa templanza, que tes unha templanza, sabes controlar eses nervios maravillosamente ben. Está ben que un chore, porque xa está, xa acabou, xa participaste no concurso, agora que deu reparta sorte, a ver o que pensamos, o que imos a falar, porque tes 5 compañeiros máis que hoxe están contigo nesta final, pero podes estar moi orgullosa do teu paso, por xuntos quero ser artista, independientemente de que puntuación leves esta tarde.
Mira, ademais, xa se comportou como unha profesional, a pesar de non ter ninguna experiencia, de ter 15 anos, porque ti aguantaches os nervios todos, non se che notou, tes unha voz super limpia, atacabas moi ben as notas, unha sutileza, unha delicadeza para cantar, pero cando remataches, quixeches soltar esos nervios. E chorar non está de máis. Vale, xa está, xa pasou, choraches xa ou botaches fora, así que noraboa. Noraboa, que o fixeches fenomenal, e creo que no backstage hai xente que che quere moito esperándote. Así que imos a ver ese reencontro. Un aplauso para Anabela. Maravillosas, Lucía e Belén, gañadoras, se non lembro mal, rapaces da primeira, no caso de Belén, e da terceira temporada. Boa, que voces, eu quedei, non? Vos, co corpo. Nos tamén, encantadas. Boas voces super, super bonitas. Pues sí. Que dueto máis chulo. Dueto, dueto fermosísimo, un talento, a verdade, e que xente boa tivemos en este concurso. Sí. É a que quedou fora, pero pasaron por aquí do millorciño. Podemos estar moi orgullosos. Pois sí. Que sí. E hoxe xa temos preparado no escenario. Xa o vimos antes da publicidade, non se adiantou, que o seu monólogo de hoxe iba un pouco sobre sentirse desubicado na aldea. Imos ver que nos ten preparado Tino Barros. Pois é verdad, síntome fora de lugar, síntome totalmente desubicado e vou vos explicar o porqué. Eu resulta que eu vou á taberna e eu non sei que contestar a mitad das cousas que me din os veciños. A min chegame un veciño e dime: acabo de quitar unhas patacas, pero unhas patacas bonitas. E a miña cabeza non entende pataca bonita. A miña cabeza entende pataca grande, mediana, pequena ou pequeniña, pero bonita non. Porque se ti quitas unha pataca dun terrón e a ves bonita, o día que a peles, toleas, colasas, implosionas, catepón, explota o encefaloplanograma e se jodeou. Entón, eu non sei que responder a esas cousas. Non sei que... Hai outros moi típico que che din: veño da estrada, comprei unha becerra feita. Meu rei, vou aproveitar que estou na televisión e vou che dicir unha cousa, tío. Se a becerra non ven feita, un capacho de carne. Entendes? Ou queríala montar ti na casa. Becerra que achena en farcículos coleccionables. Primeira entrega, corno, pata dereita e tripa do cu por 2,55. Non sei que contestar. Eu estou fora de lugar. E pois hai un mou típico que me pasou ontem ainda tomando café. Veo un fillo de Marucha de Suiza, e cajado e cuspido ao pai. Me cago en tu vida, dai un manguerazo, hombre. Mete un cabacho, agarro polas orellas e funca. Quítalle a roña do corpo, hombre. Non deixes salir así da casa. Por eso vos digo que eu estou fora de lugar. Sempre se dixo, en casa del cuchillo, herrero de... No, en casa del palo... No, había un ferreiro que tiña un cuchillo que matou unha becerra cachena que cultivaba pataca de xinzo e fixo unha carniña ao caldeiro con sal gordo e pimentón. Grande Tino. Qué guai telo sempre aquí en Xuntos, que bo momentos nos dá. Bueno, de seguido falo xurado, que o que tenga derradeira palabra aquí, pero eu teño que preguntarche que facemos ca caixinha outra vez. Non toco máis caixas, xa gastei toda a suerte a primeira vez. No. Deixas todo en mans do xurado, non? Todo en mans do xurado, sí. Bueno, pois falade, querido xurado, que vos pareceu? Tino, estás na final pola retranca que tes. Tamén esta retranca galega maravillosa que no, a veces non sabe por onde vai a tirar, pero ti sempre tes un gas para matar... Para matar o tres. Moitos parabéns. Moitas gracias. Rubén. A mí o que máis me sorprende de Tino é que, como decía no vídeo, é unha persona moi insegura. Estamos a falar antes e, de verdade, Tino, eres un profesional. Non se notan nadiños nervios e creo que facer humor é moi complicado e utilizar a vida cotiá do campo pareceme unha idea estupenda. Estamos contentísimos de estar na final. Felicidades. Tania. Nada, que ti non encontras un pouco desubicado na aldea, pero eu creo que onde estás moi ben ubicado é facendo humor, desde logo. Encontrote ubicadísimo. Muy a mí encantame, a tú, como di Pili, a túa retranca. Fasme rir moitísimo e tens moita chispa, encantame. Moitas gracias. Bueno, Tino, fixéchenos rir hoxe moito outra vez. Creo que de novo acompañache Pili, non? A túa muller, sí. A que coñecemos aquí outra vez, sí. Que che deu tamén moita sorte. Entendo, sí. Que le un gran apoio para ti. Moito, sí. Sí, sí. Bueno, pues estamos desexando ver ese reencontro ahí detrás do escenario. De moita sorte logo na final, dime, Tino. De feito, hoxe acompáñame tamén a miña filla, máis o meu xenro, que sí? Os teñas aquí no público. Anda. ¿Quen son? A ver, que levanten a man por aí. A pelirroja e o tímido. Moi ben, moi ben.
Así me gusta, encanta, Maki, ese apoyo familiar. Pues nada, Tino, ¿besos emocionado? Sí. ¿Por sí, qué? Sí. Sí, porque eso, eles sobre todo saben que son súper inseguros, dudo moitas veces a hora de facer un monólogo. Para mí, tanto eles como a miña muller son un pilar fundamental. Bueno, o sea, pero importante, como che dixo Tania, que logo sodes un manollo de nervios, pero sí. Vides aquí, e a verdade que non se nota nada, na casa non notan nada, seguro, facédenos disfrutar moitísimo. Pois, moitas gracias. Así que, nora boa, vaite reunir aí con Pili, moita sorte na final. Gracias. Como nos emocionan os concursantes, aquí non o vedes, pero mentres están aí detrás do escenario con Padín, está aquí o xurado, intercambiando opinións, intercambiando notas, porque o día de hoxe sempre tendes pues, un papelón, hai que dicilo así. Oxe, sí. ¿No? La verdad, y a veces parece que temos as cousas máis claras, pero o día da final, Rocío, complícase todo. Estamos aí sempre falando, sorprendéndonos de novo. Os concursantes tamén veñen a darlo todo, entón aínda se nos complica máis porque é máis difícil elegir. Totalmente. Para nós son todos boísimos, pero só pode gañar un, claro. Para eles é un día importante, todos veñen a gañar, pero ese trofeo que viades ao principio do programa só pode ter un dono ou unha dona hoxe. Ai, estás a preparado, Ariel, no escenario. De novo, esa batería tres veces máis grande que a él, pero xa o vedes, ele é un home tranquilo. A ver con que nos sorprende hoxe. Un aplauso para Ariel. Crack, Ariel, ¿cómo estás? Muy bien. Muy bien, joder. Qué tremendo este rapaz. Qué energía ten, qué flipante. Qué pasada. Qué rollazo ten, además. Bueno, a ver qué opina o xurado da tua actuación, pero antes de nada, Ariel, ¿qué facemos ca caixiña? ¿Collemos unha ou non? No. No. Ay, yo, si no. Encántame porque hoxe non colle ninguén caixa. Xa no sabemos que... Xa sabemos, ademais, que os gañadores van a ter un papel decisivo, por si acaso, creo que din. Vamos. Bueno, que opinades da actuación de Ariel? Ai, Ariel. Ariel, estabas tan metido no papel tocando a batería que se dou volta un plato, ti se hiches sin problema de ninguna clase. Cantos anos tes? Seis? Sete. Sete. Eres un crack, chaval. Buf. Moitas grazas. Eres un crack. Ariel, di Pili que che dou a volta un plato e ti está medio sonrix, así como dicindo esto non é problema, e seguiche, toca, toca. De verdad, a min encantame mirar pa ti. Podería pasar horas e horas, Os veciños non, verdad? Os veciños non pasan horas e horas mirando, non? No. De vez en cando petan xa a porta. Os veciños Rubén. Aguantándolo. Mira, o que máis me sorprende é que un chaval de 7 anos teña no seu vocabulario as palabras esforzo e traballo. Eso vai te levar moi lonxe. Claro. Felicidades, sí. Máquina, que es un máquina. Eso é a actitude que tes, Ariel. Bueno, noraboa de novo por outra pedazo de actuación. Creo que ves con compañía oxe tamén, non? Sí. Con quen viñeches oxe? Con mi padre, a miña irmá, a miña nai, a miña prima, o meu... Todos hechos, todos.
Yo can. Pues hicimos a ver cómo están, cómo vieron a tu actuación, que te están esperando, Ariel. ¿Cómo ves? ¿Sí? Bien, parece que se ven. Pues venga, un aplauso para Ariel. Está preparada para cantar. ¡Betsy! Están las nubes llorando por un amor que morreu. Están las rosas molladas de tanto como lloveu. En la negra, de línea por fin de un querida Betsy. Nerviosa. ¿Qué decir después de este momento? Marchar. Tengo que ir a actuar ahora, Rocío. Fáiseme tarde. Aguanta aquí, nos también. Aguanta aquí, ahora hay que aguantar los golpes. Esta mujer está temblando, nos aquí también. Impresionante. Voz en directo. ¿Qué acabas de hacer? O sea, esto fue impresionante, de verdad. Gracias. Noraboa. A ver qué opino xurado, que son os que saben. ¿Qué facemos coa caixa? Eu só teño que preguntarte iso. Tampouco... Paso. Tampouco as caixiñas os están de adorno, non pasa nada. Pili, que... Eu pouco che podo decir. Escoitar unha cubana cantar Lela de semejante maneira é que... Guau. Muchas gracias. Chapó, Betsy. Chapó. Muchas gracias. É unha das miñas cancións favoritas e é a primeira vez que a escoito neste estilo. A verdade é que eu quedei-me sin palabras. É que me quedei sin palabras. Eres maravillosa, de verdade. Muchas gracias. Gracias polo regalo que nos acabas de facer. Gracias. Eu estaba a controlar que non estallara o vaso con eses agudos que estabas a dar. E logo tamén repetir o que di Tania. Menudo regalazo. Recordar que Betsy é cubana, non leva moitísimo tempo aquí en Galicia e creo que un pedazo regalo que coa súa voz haya dedicado un tempo na súa casa para estudar este tema e brindárnoslo aquí na final do concurso. Moitísimas gracias. Muchas gracias. Noraboa, Getsi, pouco máis que engadir que, de verdad, grazas por este momento que nos acabas de regalar a todos. Sorte na final. Sorpresa vos terá reservada arrancadeira. Bueno, imos a ver xa a súa actuación. Un aplauso. La.
así era que queríamos. Queríamos isto un cambio, baile. Quería desbaile, vamos, quería de sorpresas Ederónbola. ¿Qué tal, rapaces? ¿Cómo estades? Ben, bueno, veño por ti, Antón, aquí nombrado voceiro, aquí home entre todas las mulleres como Dipili. Vente por aquí. Bueno, o primeiro que vos teño que preguntar, ¿qué facemos coa caixa? ¿Collemos ou non? Non. Non, tampouco. No. Bueno, pois nada. Rapaces, máis traballo todavía. Nas vosas mans está todo. A ver, que lle dicimos a estos rapaces, bueno, Pili? Bueno, pois que a melloría que tuveron desde a primeira actuación hasta o día de hoxe foi maravillosa. Co primeiro día viñeron cunha camiseta negra e un pantalón vaquero negro. Hoxe curraron o moitísimo, vindes guapísimos. A parte ese baile, que me encantou, que nos encantou. Moitas gracias. Os tres. Moitísimo. É que teñades moitísima sorte que hoxe que son los... Eu por mí quedaba de todos gañadores, pero bueno, que son des maravillosos, chicos, seguid así. Viva, viva a Pobo da Caramiñal. Viva! Ole! Rubén. Pois mira, eu quero dicir que cada vez que viñeron ao programa lles decía, quero que me sorprendades. E sempre estaban atentos con ese tema. Eu non quería decir, sempre pedía máis, pero exactamente, o que quería é o que fixeche de xose. Bailar, trouxeche de xo folclore na súa plenitud. Pandereta, trases e baile, todo xunto, como a mí me gusta. Hai que vir con todo para final. Felicidades, chicos. Moitas gracias. Felicidades a todos, estiveste genial, moita sorte na final. Xa está preparada con esa sonrisa súa no escenario, la é Erika. Santa María al cielo, Santa María al cielo, hasta las mismas paredes a Turuxo final. Noraboa, Erika, como estás? Estás benvida. Que alegría terte aquí outra vez. Encantada de estar outra vez aquí. Na aquí final, na final, nada máis e nada menos. E que merecido, Erika. Que talentazo tes. Bueno, a ver que opina o xurado da túa actuación, que polas caras que puxeron creo que lles gustou. Pero teño que preguntarche que facemos coa caixa, que os estades todos... No, caixa. Tampouco, nada. Oxe nada, xurado, oxe creo... Que volo deixan todo a vos. Dirían de nosas puntuacións, ¿sí? Tampouco sei que mellor, Pili, que che pareceu? Bueno, Erika, eu escollinte no casting de Redondela. Creo que estábamos recollendo cando chegaches. Estábamos sí. recollendo e dixen, ai, non podo participar. Digo yo, pois claro que podes participar no casting. E desde aquela cautivoma, a túa sonrisa, a túa filla que tamén estaba contigo ese día, sí. e a túa maneira de interpretar, porque o faz... parece que cando estás tocando, sonrindo, cantando ao mesmo tempo, revives, das boas vibracións. E iso é maravilloso. A parte que hoxe estás guapísima. Gracias por vir así ao programa. Moitas gracias. Grazas. Tania.
Pues quito un poco, Pili, porque o primeiro que iba a decirche era que estás guapísima. Sempre viñeches de punta en blanco, as cousas como son, pero hoxe, na final, ainda estás máis guapa. A verdade é que para min é un placer escoitarte, encántame o teu timbre de voz e a maneira na que, a soltura que tes na, tocando a pandeireta. Eres todo elegancia, de verdade. Non teño moito máis que dicir, destacar sobre todo a túa elegancia e a túa actitude para cantar estes temas que fai falla cando un sai a cantar con valentía o escenario. Moitas, moitas felicidades. Encántasme. Moitas grazas. Grande, Erika, verdade que deixáchenos a todos outra vez abraiados co teu Barte. Creo que volves moi ben acompañada, non, sí, o programa? Esta vez veño aínda mellor acompañada, que ven o meu marido con as miñas nenas. Anda, que aínda non o coñecemos, non? No, porque no. Non veo outras veces. Non podía. Pues queremos cotillear aí, pois nada, vamos a ver ese reencontro aí no backstage. Pois pues vamos a lá. Parece, a ver que lles parece igual esa tua actuación. Moi ben, aí vamos. Un aplauso para Erika. Mirad, xa temos aquí colocados os nosos seis finalistas de hoxe. Anabela, Tino, Ariel, Betsy, Arrancadeira, incorporas Erika. Un aplauso antes de nada para esta gran plantel de concursantes. O xurado vai no ter moi difícil e quero que vexades agora como está a nosa mesa do plató, porque o noso xurado, mirade quen se sumou hoxe, que os gañadores das anteriores temporadas de Xuntos Quero Ser Artista, os netos do Rosal, Belén e Lucía. Este é a nova mesa de actualidade. A noche ven, a partir de domingo temos mesa nova de actualidade. Sí. Encántame. Aquí, encántame. Será que non nos voten o primeiro día, pero que ustedes non se preocupen. Aquí se está moi ben. Está mesa de actualidade, a derradeira cena, pareces totalmente. Totalmente. Porque isto non cabe un alfiler. Non cabe un alfiler. Bueno, Pili, a ver, le vamos dicindo dende o principio do programa que hoxe os gañadores das anteriores tempadas ían a ter un papel importante. Cale, Pili? Pois que van a saber o que puntuar a compañeiros. Vades a puntuar. Vades a puntuar. Sodes conscientes, non? Eso non é un papel, é un papelón. Sí, é difícil ponerse de acuerdo sí. Entre tres. Esperamos o bueno, pero quisémoslo por un pelín máis fácil. Sí. Porque, explícolles, tantos netos do Rosal, Belén como Lucía, espero que vos puxerades de acordo antes de vir, agora me contades, pero ides a repartir antes de que os noso xurado comece a dar as puntuacións como a sempre, tedes tres puntuacións que ides a repartir, que son 10 puntos, 8 puntos e 6 puntos. Vou ben, rapaces? Correcto. Ben, eso significa, queridos concursantes, que non empezaredes todos de 0 puntos. É dicir, que algún de vos saídes a empezar estrenando ese casilleiro con 10, 8 ou 6 puntos. E os nosos gañadores, pois, terán que ter decidido para quen de vos van esas puntuacións. A ver, algún de vos que xa empezaredes con certa ventaxa esta final. Así que eu non sei a que preguntar, Ángel. Teño que decir que solo van a votar os que les, a tres que les pensan que son os millones para estar para votar o premio. Sí, claro. Señor. Non van a puntuar os seis, van a puntuar solo a tres. A tres, os tres que llevan que pensan a dar esa puntuación. Esa puntuación. Efectivamente. E nos faremos o resto. Por eso lles dicía hoxe que o papel deles non ia a ser importante, que iba a ser decisivo, Ángel. Decisivo. Decisivo. Bueno, despois dunha... Empezo xa? Pero sí, tivestes sí. Moita discusión. Moita, moita. Sí, no. Pelea, incluso. Unha ali atrás, unha movida, sí, empezamos sí. Ali a más... Pero que todo, normal. Pez. Bien. Por finalistas que hai, é normal terle que dar sí, puntuación solo a tres. Xa é difícil. Vos sabedes, ademais, o que estar aí. Que sí. Poden estar sentindo agora mesmo, Lucía? Pois, mira, eu fai tres meses estaba na vosa posición e estaba moi nerviosa. Pero, bueno, unha experiencia moi bonita. Bueno, deixeixo-vos sorte a todos e a todas e a ver que pasa. A ver que pasa. A ver para quen van, por cal puntuación comezamos. Comezamos polos seis puntos. Seis puntos. A quen queredes darlle esos seis puntos, rapaces? Para quen van? Pois os seis puntos van para Anabela. ¡Anabela! Enhorabuena, Anabela. De seguido veremos esas puntuacións e como Anabela estrea xa o seu casilleiro con seis puntiños. Para que van, queridos meus, os
8 puntos, ¿no? Os 8 puntos de esta tarde van para Betsy. ¡Betsy! Enhorabuena, Betsy. Buah, qué pedazo versión fixo de Lela, ¿verdad? De que, buah, que tivemos actuacións increíbles, Ose. Porque de feito quedan por repartir 10 puntos. Unha moi boa ventaxa, ¿eh? Sí. Unha moi boa ventaxa, efectivamente. Belén sabe do que fala. Ángel, para quen van esos 10 puntos? Pois esos 10 puntos van, e xa non me enredo máis, para Ariel. ¡Ariel! Bueno, pois noraboa os concursantes que xa, como ben dicía, e Pili van a partir con ventaxa. Son Betsy, Anabela e Ariel. E agora sí, chegou o momento da verdade para todos. Pili, Tania, Rubén, comeza o noso derradeiro veredicto. Bueno, non quero ser repetitiva. Sabedes que estades na final por algo, porque fostes os millores. E que, inda que non se gane a cuarta tempada de Xuntos Quero Ser Artista, hai que luchar sempre polo que un quere e a seguir moito para adiante para todos, vale? Anabela, esta tarde, un 8. 8 puntos para Anabela. Anabela, para mí estiveche fantástica, así que 9 puntiños. 9 puntos, Rubén. E Anabela, quites outros 8 puntos. 8 puntos. O que fai un total de 25 puntos por parte do xurado, máis os 6 que che deron os anteriores gañadores, que fan un total de 31 puntos para Anabela. Noraboa. Gracias. Que tal? Estás contenta? Sí, mucho. Sí? Te esperabas esa axuda extra por parte dos anteriores gañadores? Non. Non? Bueno, pero mira, aí estás, colocadiña, moi ben. 31 puntos para Anabela. Continuamos, dama min, que hoxe a cousa vai estar bastante apretada. Pili, imos con Tino. Vamos con Tino. Tino, esta tarde, pola miña parte, 7 puntos. 7 puntos. Tania. Tino, espero que despois desta experiencia que tiveches aquí, te vexa moi pronto en algún monólogo e eu estar de público aí en primeira fila aplaudíndoche e rindo a escachar contigo, vale? Eu esta tarde vou xa dar un 8. 8 puntos, Rubén. Tino, a seguir co humor, como dicía Tania, tes moitísimo futuro fora dos andamios e da obra, o sea que dalle duro por aí. Obre, que tes... tatuador, Sí. E tatuador tamén. Sí, dos andamios escapei rápido, 7 puntos. 7 puntos. 22 puntos para Tino. Estás contento? Contento. O meu objetivo está cumplido. Bueno, fixéchenos rir. É un placer verte sempre. Oxalá che besamos moito. En riba dos escenarios. Bueno, vou con esta pequena gran revolución. Ariel. Bueno, Ariel, 10 puntiños xa, ¿eh? Xa tes así para empezar. Sí. ¿Estás nervioso? No, nada. Yo siempre estoy feliz y contento. Y pasando bien. Esa actitud, claro que sí. Este rapaz é o mellor. Bueno. Ariel, cantas horas ensayabas ao día? 2 horas. Solo? No, tamén 2 horas e media. Pero parece pouco, 2 horas ao día de batería, Pili. Oye, sabes que agujetas ten que ter nos brazos o pobre rapaz? Bueno, é verdad, ten razón. Me doña 2 horas dándolle aí, venga, bumba, bumba. Ariel, un 9. 9 puntos para Ariel de Pili. Tania. Ariel, quero un pouco de que me pases un pouco desa enerxía que ti tes, desa vitalidade, desa positividade. Eres unha maravilla, de verdad. Eu esta tarde o gallá tivese máis puntos para darche, pero vou che dar un 10. Moitas grazas. Outro 10, pero bueno. Esa enerxía e vitalidade que queremos. Mira, o que máis me gustou da túa anterior actuación, sabes que foi? Que gritaches o final. Arriba, Monforte de Lemos! Espero que hoxe tamén o podas gritar así. A verse con 9 puntos tamén levas alegría esta noite, esta tarde. No, ¡viva Monforte de Lemos y a Santiago de Compostela! ¡Viva! Para
ingrediente para aquí, sí, para que se lleve esa. Ven, Ariel, tes un total de 38 puntos, compañeros. Uh-huh. 38 puntos ten Ariel. Bueno, muy bien, ¿no? Sí. Eu quiero preguntarle a rapaces, Ángel, compañía, ¿por qué lle deche de ese 10 puntos a Ariel? Porque foi a máxima puntuación, ¿no? Foi complicado, ¿eh? E antes de nada, decir que foi moi complicado. O marrón non o temos nós, ¿vale? Foi moi difícil. Pero que valorachedes? Home, ten 7 anos, é unha persoa prodigiosa, podemos dicir, e como non tiñen que ir para ele. Bueno, pois... Moi ben, non, Ariel? Pero aínda queda moito veredicto. Estou aquí con outra destas actuacións que hoxe nos deixou a todos coa boca aberta, que foi a de Betsy. Pili, que puntuación lle damos a Betsy? Betsy, maravillosa esta tarde. Por la miña parte, un 9 tes. 9 puntos para Betsy. Betsy, agardo que o paso por Xuntos che traia moi boa sorte. Acabas de fai pouquiño que chegaches de Cuba, pero eu espero que teñas un futuro moi prometedor adicándote a isto, porque de verdade que é un regalo para os oídos. Eu esta tarde vou che dar un 9. 9 puntos. Rubén. Betsy, es unha buscavidas, unha busca oportunidades. Eu creo que moi rápido estás a facerte aquí na nosa terra. Espero e creo que te quedan moitísimas, moitísimas oportunidades. A ver si esta nota te trae a suda. 9 puntos. 27 puntos do xurado, máis os 8 puntos que che deron os gañadores. Fan un total de 35 puntos para ti, Betsy. Noraboa. Un aplauso. Eu quero vos preguntar, compañeiros, como vai a cousa? Facemos así unha especie de recontiño rápido, non? Quen vai agora mesmo en cabeza? Ariel ten agora mesmo 38 puntos. Betsy en segunda posición con 35. E Anabela con 31. E Tino con 22. Sabedes aí na casa como está o podium? Agora mesmo que temos todavía varios veredictos que dar, Pili, Tania, Rubén, así que todo por decidir. Xa teño aquí Antón o meu carón, así que imos coa puntuación da arrincadeira. Pili. Antón, paso que pase hoxe, sempre forte aí diante de todo ese eren que tens aí, maravilloso, que vexo que estás todas controladas xa. Pero Pili, papi, esta tarde vamos a dar un 9, merecidísimo. 9 puntos. Tania. Sí, un conto, pero xa. Aquí. Chicos, estivestedes fantásticos, encántame, declárome super fan vosa, esta tarde vou vos a dar un 9. 9 puntos. Eu tamén son fan, además son todos moi dicharacheros, e cando estábamos entrando estaban aí como xogando, gritando e pasando moi ben. Gracias por traer esta representación do folclore noso así ao grande, exponelo aí a tope. 9 puntiños. Moitas gracias. 9 puntos. Trío de noves, 27 puntos para Rincadeira. Qué apretada está esta final. E no me extraña, ¿verdad? Porque tivemos actuacións de un nivel, Pili, altísimo. Muy alto. Como nos pasó, alto, por otra parte, en todas las finais. Sí, sí, sí. Estuvo aquí con Erika. Nada, a ver qué puntuación lle déchedes. Erika, maravillosa. Mujer. Maravillosa. ¿Qué más decirche que no che dixemos? Sigue con esa sonrisa. Sabes que aquí tes a familia de Xuntos para o que queiras. Un concurso a fin e ao cabo non é nada, un paso para darte a conocer, para saber o que ti faz. Sí. Como eu sempre digo, presenteime a 3 concursos, só ganei un, pero con moito empeño sigo aquí. É moito traballo, eso sí, é moito respeto cada día máis hacia o meu público. Un 9 esta tarde para ti. Un 9 da nosa Pili Pampín. Tania. Bueno, pues Pili dixo que se presentou a 3 e ganou un, pois eu non ganei ningún. Tampouco me foi tan mal, tampouco me foi tan mal. Así que digo vos a todos, aproveito isto para decirvos que dá igual que engañe, porque sodes todos maravillosos, por eso estades aquí, e todos os que se quedaron atrás, porque a verdade é que foi, vamos, das mellores edicións, a verdade é que sí. Erika, eu esta tarde non che podo dar menos, porque me encantas. Un 9. Gracias. 9 puntos para Erika. Pois eu gañei un concurso, pero dá igual gañar ou perder, chicos. Isto é unha etapa máis. Porque creo que estaba eu no xurado. Ah, tamén hai que dicir a verdade. Piliña que quereme moito. No, e trouxeme sorte. Non te conocía de nada. Non, pues, aquel momento non. Hai que ser legales. Hai que dicir a verdade. Que quero dicir con isto? Para algúns, sobre todo para as maiores,
seguramente va a ser unha experiencia máis. Os pequenos, non pasa nada, pase o que pase, isto vai aportar máis cousiñas e máis retos á vosa vida. Así que tranquilos, vale? Érica, es que tesme enamoradísimo. 9 puntazos, vale, para ti. 27 puntos para Érica. Un momentiño, por favor, antes de que chegue este momento, son as 7 da tarde. O primeiro que quero pedir, Pili, ven canta a min, por favor, un aplauso para Pili Pampín, presidenta do noso xurado. Bueno, xa temos as puntuacións. Creo que xa temos gañador. Quero pedir tamén que nos acompañe a Lucía, a última gañadora, que será a encargada de dar o trofeo gañador. Un aplauso para Lucía. E agora sí, 7:01 da tarde. O gañador... Co permiso de todos, familia de Xuntos, gracias por todo. Queremos máis. Agora decretamos o gañador. Queremos dicirvos que vos queremos moito. Temos que non dicir gañadores. Que grazas por estar aí todos estos domingos. Grazas, familia, por vernos, por formar parte deste programa. A vida, vos lo dicimos todos os domingos, é moito mellor xuntos. E agora sí, Pili, quen é o gañador desta cuarta tempada? O gañador desta cuarta tempada é Ariel! ¡Ariel! ¡Gracias por estar ahí! ¡Hasta siempre! ¡Que canten, que canten! ¡A ver esa gente de Xuntos! ¡Mira! ¡Arriba, chicos! Sube a mi cabeza, miro cómo bailas y sale el fuego de tus caderas. Y como un tambor tú y yo, vamos acercándonos. Es la sensación que me vuelve loco y me desespera. Y es que tu pintura, tu sutil figura, me vas atrapando, me vas elevando. Es que está en tu cuerpo, nena, que me da la vida, nena. Es que tienes todo en esta vida para gozar. Laila, qué ritmo te sobra. Ay, ay, ay.